Bo día a todos e a todas. Imos a dar comezo ao pleno ordinario correspondente ao 29 de maio de 2025. Vamos a comezar logo ca parte 1, a adopción de acordos. O punto é a aprobación das actas anteriores. Se non hai ningún inconveniente, apróbanse. Pois quedan aprobadas. O punto 2, dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios. Se non hai tampouco nada que engadir a isto, pois dase conta. Moción do grupo, o punto 3, moción do grupo municipal do PP relativa ás irregularidades laborais. Ten a palabra o señor portavoz, o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, hemos presentado una moción porque, bueno, desde hace tiempo venimos denunciando y advirtiendo de las consecuencias de las irregularidades que se están cometiendo con distintos contratos a nivel laboral en este ayuntamiento y sobre todo con las consecuencias que ello traen tanto a nivel de responsabilidad patrimonial como incluso de otro tipo judicial. Nos hemos encontrado con irregularidades, contrataciones que exceden el tiempo, contrataciones realizadas por una duración determinada y que se prorrogan de forma irregular, convirtiéndose después, cuando se hace la reclamación pertinente, en fijos, prórrogas de contratos que suponen superar el límite establecido legalmente, contratos mercantiles de servicios que se establecen para un determinado periodo y para un determinado fin y con un determinado importe, y que pasado ese periodo se prorrogan sin existir prórroga ni aprobación correspondiente por un importe distinto, y con la consiguiente reclamación que ellos después supone para las arcas municipales, para el prestigio de la institución y sobre todo para las dificultades y las necesidades del personal. En numerosas ocasiones hemos preguntado en los plenos, tanto por escrito como en las preguntas de forma verbal, por qué se hacen estas cosas, y bueno, hemos pedido documentación, aún recientemente, de distintas reclamaciones judiciales de nivel laboral, y ni se nos ha contestado ni si tal. Somos conscientes de esta realidad por distinta documentación que vamos recopilando y distintas manifestaciones que nos hacen los trabajadores, y por ello entendemos que no es una forma adecuada de proceder, tanto por la incertidumbre que se le ocasiona a todos y cada una de aquellas personas que le causa un trastorno personal, laboral y sobre todo de planificación familiar, como lo que es a nivel institucional, por la incertidumbre y sobre todo la irregularidad que se comete y las responsabilidades que ello supone. Por eso lo que proponemos es que la reprobación del alcalde y del equipo de gobierno por continuar y consentir que este tipo de prácticas ilegales y irregulares se sigan realizando a pesar de estar advertidos en diferentes ocasiones de ello, con las consiguientes consecuencias jurídicas y económicas que ello conlleva. Moitas grazas. Ten a palabra a señor concelleira do PSOE. Buenos días. Bueno, es muy curioso, ¿no?, que o Partido Popular precisamente sexa ahora cando ven a denunciar estes tipos de contratacións, cando realmente, bueno, si vamos aos anos de goberno do Partido Popular, as contratacións, en fin, creo que deixan moito que desear, e transparencia, creo que non nos pode dar o Partido Popular unha clase de transparencia. Este goberno está facendo o que ten que facer cos contratos, estánse regularizando. Eu creo que xa sabedes que nos concellos ás veces hai que prestar os servicios e hai que contratar a persoal para poder prestalos, e bueno, é algo que pasa en todos os concellos de Galicia, non solamente no Concello da Pobra do Caramiñal, como queredes dar a coñecer aquí. Nada, nos vamos a votar en contra, porque non é verdade todo o que vostede di aquí, sobre todo que somos ilegais e irregulares. Entonces, bueno, o meu voto vai a ser en contra. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concellera do BNG.
Bueno, bo día a todos e a todas. Eu quero empezar a miña intervención, eu que veño do mundo das letras, quero empezar cunha metáfora, cunha frase que non é miña, sino que hoxe no Parlamento, non sei se foi hoxe, creo que foi nunhas declaracións, pero no Parlamento Español dixo un diputado que, como a min, eu penso que é nacionalista e independentista, non? E decía que o Partido Popular non sabe facer oposición, que o Partido Popular neste momento está de caza maior. Entón, facía referencia ao Partido Popular e seus posicionamentos no Estado, pero tamén quero trasladar esta metáfora á oposición que fai o Partido Popular no noso Concello. Iso sí, non sei se será caza maior ou caza menor. E se digo isto é porque se están utilizando argumentos parciais, argumentos que moitas veces incluso son contradictorios, e me vou a remitir o que é a moción, porque claro, se atendemos a exposición no debate, cando fala o portavoz do Partido Popular, aí xa mete un remexido donde asocia este tipo de moción incluso a planificación familiar. Pero non, aquí estamos falando, según o que di a moción, estamos falando de persoal e de contratación. Entón, se me dá tempo, quero manifestar, porque claro, me liga a moción varias veces, pero sí é certo que a diferencia entre vostedes e nós, e cando menos comigo, é que temos un grave problema. Eu non sei se eu de comprensión lectora ou vostedes ten un grave problema de expresar o que queren decir, porque se vamos á moción, aquí nos argumentos pon, e nomea 2 artículos da lei, despois de chamarlos ilegais, din que incorran en responsabilidade nos termos previstos nesta lei as persoas que con súa actuación irregular dean lugar á conversión en fixa dunha relación laboral de carácter temporal. E despois nomea outro artigo da lei donde di que incorrerán en responsabilidades nos términos previstos as persoas que con súa actuación irregular dean lugar á conversión de indefinida dunha relación laboral con carácter temporal ou adquisición da condición de empregado público por unha persoa que non ostentara. Iso é o que pon a moción. E por iso é polo que vostedes din que este goberno fai prácticas ilegais e fai prácticas irregulares. Vale, pois eu digo que están mentindo. E para mentir, vamos a explicalo. A parte sería bo ter memoria. Si é certo que cando gobernaba o Partido Popular, e antes incluso de perder as eleccións, aquí mediante decreto e resolución da alcaldía, pasou personal temporal a convertirse en personal indefinido. Pero tamén hai que decir que daquela se podía facer. O que ao mellor ahora non sei se descoñece a lei, pero neste momento non se pode facer. Para cambiar a categoría profesional, neste momento ten que haber unha sentencia judicial, porque lóxicamente non o pode facer unha alcaldía. En este caso, a alcaldía o que fai é levantar reparos que lóxicamente é algo legal, que se basa en informes técnicos, e tamén de maneira legal en determinados supostos o alcalde pode levantar eses reparos. Co cal, eu penso que vai sendo hora de que o Partido Popular da Pobra do Caramiñal practique unha oposición constructiva e deixe de traer mocións deste tipo que son demagóxicas e que o único para que vale é para mentir a toda a cidadanía. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor portavoz de Nos Pobra. Ben, non quero ser moi repetitivo con respecto ás miñas compañeiras, pero efectivamente que o Partido Popular traiga esta moción, pois non deixa ser sorprendente, non é? Mirando hacia atrás, eu que cheguei aquí no 2015 e vin todo o que había, pois esta moción é un pouco absurdo. Mire, evidentemente cada caso é diferente. Cada caso dos informes que hubo de intervención desfavorables e se continuou con contratacións foron diferentes. Acaban de explicarlle que acabamos de pasar o proceso de estabilización onde estabilizaron moitísimos postos de traballo que estaban en situación irregular e a inmensa maioría non foron contratados por Nos Pobra. A inmensa maioría. Poderé pasar e ver en que ano empezaron a traballar, casi ningún. Non hubo unha administración do Estado que deixara de pasar por proceso de estabilización, incluída a Xunta de Galicia. Entón, eso non sei, teremos que reprobar a todos os alcaldes e alcaldesas e incluído o presidente da Xunta de Galicia por facer este tipo de prácticas que vostede considera ilegais e irregulares.
Cada caso foi diferente. As indemnizacións as máis grandes que se pagaron en este Concello foi por xestión do Partido Popular, unha contratación dun policía municipal, e é verdade que foi cando nos rescindimos o contrato co aparellador municipal, pero non empezou a traballar aquí con os pobres. Levaba aquí moitos anos traballando, ocupando un posto fixo e figurando a todos os niveis como aparellador municipal cando era unha contratación externa. E detrás desto moitas veces o que hai tamén hai que ver cal é a intención, non? Porque si ti queres ter un aparellador municipal porque o precisas, ou o queres ter para que te faga os informes á carta, como facía este señor, porque os fixo. E para eso non hai máis que ir a ver o expediente do contencioso eólico, onde fixo un informe onde poñía que se necesitaban todos os permisos que se necesitaban, e a continuación fixo un no que dixo que non se necesitaba ningún. E de aí nos levou o contencioso eólico con uns veciños da localidade que estivo a punto de supoñer unha indemnización sin precedentes neste Concello. Por eso, a veces hai que ver tamén cal é a razón pola cal se recurre a esas contratacións externas. Nos, por desgracia, si tivemos unha e non hubo posibilidade de licitación, que era o que pretendíamos facer desde o principio, e a persoa así estaba informada, e a licitación non chegou, entrou en situación irregular, e sí, tivemos ese problema, efectivamente. Muitas veces teñen falado dos auxiliares. Mire, era unha situación na COVID, que nunca, sin precedentes, sin precedentes de facía un século, na que tiñamos un xefe de policía e unha centena máis, e a toda a ciudadanía encima dicíndonos que había que cumprir as normas, vixiar e poñer máis policía na rúa. A proposta chegou do propio xefe de policía, do propio Concello de Seguridade, de que tínhamos que prorrogar aos auxiliares. E así se fixo. Despois reclamaros, e lle dou a razón, para mí dunha maneira absurda, porque unha cousa é que o recoñeceran como auxiliares, o cal tampouco tería ningún problema para o Concello, e outra cousa é que teñamos que mantelos como se foran asentes, que é algo que non pode ser de ninguna maneira. Pero cada situación ten a súa explicación, e algunhas son máis justificables e outras non. E como acaba de dicir a concelleira, hai un informe técnico e tamén hai unha memoria da alcaldía que explica por que nun momento determinado se sobrepasa, porque a veces chegas a situacións na que despedindo é irregular e continuando tamén é irregular. Entonces non sabes moi ben como actuar e actúas pois da mellor maneira posible. En todo caso, aquí todas estas persoas entraron por procesos xustos ou por procesos onde a concorrencia era libre e entraron por méritos propios e non lle deben nada a ninguén, iban ca cabeza ben alta e non teñen que pagar ningún tipo de prebenda nin a mí nin ao actual alcalde, e cousa que non sempre foi así. Eu teño escoitado moitas frases aquí, como por exemplo, por que non se sacaba esta praza, porque sempre a gana alguén de fora, e que problema hai? Pois que os de fora non votan na pobra, e te quedas así un pouco asombrado, non? De cal a política de cada organización diferente, non? Teño escoitado tamén cousas como si sacas así esas bases non vai a salir fulanito, como se a nós nos preocuparan sacar unhas bases e miráramos as bases en base a quen pode ser contratado ou quen non pode ser contratado. Esas son diferencias, esas frases coitenas mas dixeron a mí, non vou a decir quen e non vou decir aquí públicamente. Mira, por favor, está no seu turno, por favor. Está no seu turno, pregunto. Escoitei. Bueno, non invento tal. E o dixeron ademais con respecto a miña irmán. Non dixeron, vale, señor Díaz. Dixeron que se modificaba as bases non se iba a contratar a miña irmán. E as bases que intentamos modificar, curiosamente non pudemos porque un informe desfavorable da secretaria daquele momento e se sacaron como estaban antes e ainda así resulta que miña irmán non entrou. Pero eu non estaba modificando as bases en función de quen pudera entrar e quen non pudera entrar. Eso o que demostra é que en algún momento esa práctica sí que pudo ser común aquí, porque cando yo pregunto ao alcalde, pois por algún motivo sería, non? Evidentemente eu non vou ir a un xuzgado nin denunciar eso porque é unha palabra de unha persona contra outra e non foi no seu momento e non vou ir agora 10 anos despois. Pero os problemas de contratación e as formas de contratación eran moi diferentes co Partido Popular que con os Pobra nos 10 anos que levamos de goberno, moi diferentes. E bueno, esta moción de reprobación, pois evidente non nos vamos a reprobar a nós mesmos de ninguna maneira, e bueno, é unha maneira pois de perder aquí o tempo cando sabemos que este é un proceso que tuvo lugar en todos os concellos, como digo, algúns con moitos máis traballadores e traballadoras, porque por distintos motivos, pois a veces entraba en esa situación cando non hai axilidade suficiente para crear unha nova bolsa tal, e tes que continuar con un traballador e despois entra en situación a que pode reclamar. Efectivamente, esas situacións se dan, pero a veces os servicios están por encima destas cuestións. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo le agradezco sus palabras
Sinceramente se las agradezco porque al menos reconocen que han cometido irregularidades, porque el resto parece que no es cierto. Y la realidad es que, mire, yo tengo aquí una lista de las pocas informaciones a las que hemos tenido acceso, donde hay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 personas, irregularmente, más las que hoy serán los monitores de tal, que también tendrán un problema que tendrán ahora, mayores, porque por su decisión de cambiar el criterio de contratación, pero que algunas de ellas ya estaban contratadas irregularmente. No sé, oiga, aquí hay 18, ¿eh? Yo no sé el personal que ahí tiene el ayuntamiento, le he preguntado en varias ocasiones, no me contesta, entonces no puedo decirle el porcentaje que es, pero creo que es significativo. Todas ellas con reparo de intervención. Todas ellas, oiga, la normativa cambió en el 2015 y en el 2017. No sé, yo creo que el gobierno anterior en el 2015 no estaba, en el 2017, pero bueno, oiga. Pero es curioso que ustedes siempre quieran justificar todo con lo que ocurrió anteriormente. Yo creo que ustedes antes criticaban al gobierno anterior por hacer ciertas cosas y ahora que hacen las mismas o lo hacen peor porque la normativa ha sido más restrictiva, incluso muchas veces por las exigencias de mayor control, pues ahora parece que tenemos que justificar, entender y disculpar. Y esto no es así. Es decir, ustedes tienen que hacer lo que tienen que hacer, que es cumplir la ley. Y cuando la ley no se cumple, es una ilegalidad, aparte de una irregularidad, aunque a alguien no le guste. Si una ley establece algo, pues oiga, es una ilegalidad. Y no se cumple. Y esto es así. Y oiga, y tenemos desde contratos de 3 meses que se han convertido en 5 años, y en 5 años, oiga, han tenido ustedes tiempo para regularizar, cuando empezaron con 3 meses. O hemos tenido contratos mercantiles de 1 año que ustedes le han cambiado el importe porque sí, sin hacer ni siquiera una modificación, una extensión del contrato, y que han durado 4 años y pico. Y que hoy tenemos una reclamación, eso creo, en el ayuntamiento, porque cuando pedimos información, este gobierno que tanto presume de transparencia, la transparencia no es algo de lo que hay que presumir, es algo de lo que hay que ejercer. Y se ejerce cuando se es transparente y ante las reclamaciones, al menos de la oposición, de información y documentación, se le da acceso, no cuando no se le entrega. En cuanto a lo que me decía antes la portavoz del BNG, de la conciliación familiar, claro que eso. Es que sin planificación familiar. Es que yo entiendo que cuando una persona... Por favor, señora concelleira. Yo le puedo dar... Pero bueno, yo puedo eludir a cualquiera, digo yo, o no sé. Ese turno le responde. Digo yo, si me entiendes. Pero, por favor, tampoco es su turno, señora concelleira. Lo que me refiero es que hablo de planificación familiar. Porque entiendo que todo el mundo que trabaja lo hace pues para cubrir una necesidad, tanto económica como vital. Y en parte de la vida es planificar tu vida y tu familia. Entonces, oiga, lo que yo creo que la gente tiene derecho a saber la continuidad que va a tener, a saber las reglas de juego en las que está sometido. No que unos sí y otros no. Y eso sí es planificación. Y eso, por desgracia o por ventura, la parte laboral de la vida de una persona influye someramente o de forma muy significativa en ello, aunque usted crea que no. Yo creo que sí, por eso hablo de ello. Y bueno, es curioso toda esta dinámica. Yo entiendo que lógicamente ustedes no se van a reprobar a sí mismos. Oye, bueno, no sé si podrían o no hacerlo, porque es cierto que cada uno tiene su ética y su moral y su umbral, pero también no deja de sorprender que el listón está a una altura cuando es respeto a los demás y le ponemos a otro cuando se trata de uno mismo. Creo que cuando un cargo público comete irregularidades que tienen una repercusión económica, laboral y personal en muchas personas, debe asumir responsabilidades. Señor concejero, por favor, vaya rematando. Yo puedo entender que, oiga, las circunstancias sobrevenir, lo que usted quiera, pero en el caso incluso de los policías locales que usted hablaba, en este pleno nosotros le advertimos previamente que iba a ocurrir lo que iba a ocurrir. Usted nos dijo que no, que era imposible, y al final ocurrió. Sí, antes de que se hicieran fijos por el paso temporal del tiempo. Y usted nos dijo que no, que tal. Y al final ocurrió lo que ocurrió. No, están ahí los plenos grabados, que oye, además hay que agradecerles a ustedes que empezaron a grabarlos. Está ahí, no hay discusión posible. Entonces, oiga, las cosas son como son. Si ustedes... Podemos entender disfunciones puntuales, pero lo que no podemos entender que tengamos 20 personas contratadas irregular e ilegalmente en este concello. Gracias. Ten agora a palabra a señora concellera do PSOE. Qué bien quedamos con palabras, ¿no? Hablando de
planificación familiar. Son servicios que ni siquiera existirían co Partido Popular no goberno, porque todos os servicios públicos, bueno, xa sabemos como é a política do Partido Popular. Entón, claro, chegar ahora aquí que temos un público e que temos uns momentos complicados é moi bonito quedar con palabras ben cara aos veciños e cara ás veciñas, falando de planificacións familiares e que teñen a súa vida e todo eso, claro, en servicios que puxo en marcha pois en ese momento o goberno de Nos Pobra e que este goberno continuou con el. E está falando sempre de ilegalidade. Se fora unha ilegalidade, non estaríamos aquí, supoño. Cando unha persona comete unha ilegalidade, non podría estar, ao mellor, nun cargo público. Que pode ser unha irregularidade? Pois sí, como en todos os concellos. Como en todos, incluso nos gobernados por vostedes. Sabes o que creo? Que lle gustaría que o alcalde ao mellor dimitise do seu cargo, ¿no? Que collese responsabilidades e que dimitise, entonces usted podría ser alcalde, pero iso non vai a pasar. Nos vamos a intentar estar arranxando na medida que os plazos non lo permiten, porque e a verdade, hoxe casi que boto un pouco de menos a Eloi cando vos di que vostedes non teñen nin idea de estar nun goberno, porque sí, é verdade, e non se ría, porque é verdade, porque se souberades o que é estar nun goberno e estuvestes, pero seguramente non tes nin idea de como funcionan as cousas, pois os plazos son os que son, e se vostede pasou por un goberno deberíalo de coñecer. Esa risa irónica me dá igual que a faga, porque é verdade, a burocracia, por desgracia, funciona como funciona e iso xa non está nas nosas mans. Entón, bueno, xa dixo o concelleiro, nós non vamos a reprobarnos a nós mesmos, pero tamén é verdade que as verdades que vostedes pretenden contar á mitad, pois non son agradables, porque non é a verdade e non é basada en informes técnicos e preocupándose da situación de cada persona que están en esas situacións, lendo os informes e informándose antes de poñer toda esta moción, que para min tamén é un despropósito. Co cal, creo que bueno, que non é unha ilegalidade como vostede quere sempre vender a este goberno, que somos ilegais en todo, porque sempre utiliza as mesmas palabras, ni sequera é capaz de facer unha moción con esta exposición de motivos, unha moción real da problemática que pode ter o Concello. Pero bueno, como xa digo, tampouco creo que lle interese, porque o Partido Popular nunca aposta polos servicios públicos. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PNG. Vou intentar, que verdade vería tanto que contraargumentar, que vou intentar ser breve e facelo de maneira ordenada. Se fixéramos algo irregular, ilegal, non só estaríamos nos xulgados, sino que tamén, como algúns concellos gobernados por outros partidos, pois tamén estaríamos a mellor intervidos polo Consello de Contas, por exemplo. Vale? Ou podemos falar, e xa llo comentou Xosé Lois, aquí se regularizaron contratos que estaban de maneira irregular dende gobernos do Partido Popular durante anos e anos. E se regularizaron grazas ao que era o tema da estabilización. Pero, bueno, vamos ir máis alá e vamos falar das incoherencias do Partido Popular. Fala de planificación familiar. E los miles e miles de traballadores dos Sergas que contratan, que teñen contrato dun mes, de 3, de 6, dun ano, poden planificar? Ou só poden planificar algúns os que lle interesa ao Partido Popular? Neste momento nos di que nos ten que reprobar porque estamos incumplindo a lei, pero agora quitan a foto, supoño que para colgar en redes sociales e para seguir sendo parciais, porque din que temos que incumplir a lei para cambiar os contratos de determinado tipo de persoal, porque os servicios teñen que ser públicos. Está moi ben que se acorden agora, pero hai pouco este goberno que defende uns servicios públicos de xestión directa cando se poden facer, trouxo a municipalizar o servicio de axuda no fogar. E o Partido Popular votou en contra. Polo tanto, sexan coherentes e non sexan o que son parciais. Polo tanto, nós nos mantemos no mesmo. Hai outra cousa. Falta, non somos transparentes, é que ao mellor vostedes son incompetentes, porque a estas alturas que pregunten que número de personal ten o Concello, cando no propio orzamento, no documento dos orzamentos municipais, se pode saber
incluso co coste que ten, porque vostedes teñen acceso a eso. Vostedes teñen acceso a informes de intervención e de secretaría. Vostedes teñen acceso a todo tipo de técnicos. Teñen acceso a expedientes. E que digan que nós non somos transparentes, ao mellor vostedes os que son incompetentes. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de NOSPOC. Sí, sempre estamos con esa frase da transparencia que presumimos e que carecemos e que polo menos parece que estamos ao nivel do que estaba o Partido Popular. Eu estive na oposición tamén e tamén solicitamos información e tamén vin a que se dispoñía naquel momento. Vostedes teñen acceso a información máis importante para un concello, pero de todo tipo. O que tampouco somos escravos que estemos a seu servicio para andar revisando todo canto hai para darlle a información á carta. Eso non é tan doado como parece. Nos damos acceso ás facturas, coñecen os reparos, coñecen os expedientes urbanísticos, coñecen absolutamente todo. Eu non sei que é ese gran problema que teñen para desenvolver a súa tarefa de oposición por falta de transparencia. Sempre repetindo ese mismo conto que, repetido 1000 veces, parece que ten algo de certo. Pois non ten absolutamente nada de certo. Vale? Que non accederan a algún asunto concreto en que decir este goberno sexa transparente e que vostedes non teñan acceso a moitísimas cousas, ao que piden, prácticamente. Ainda que se tardara. Ahora vai a decirme, tal día presentei e non sei que, claro, porque presentan moitas cousas e presentan todos os expedientes relacionados con tal. Pois hai que revisar aí cales son todos esos expedientes e todo demais, e que poña un traballador a facer eso. Pero nunca hubo unha vontade de decirlle, no, isto non se pasa ao Partido Popular. Nunca existiu esa vontade. Nunca. Mire, cando empezamos a facer a RPT, xa no 2016 aquí, ainda recordo as situacións extrañas que se daban neste concello. As entrevistas que fixo a empresa que tal, quedou sorprendida do soldo que tiña algún posto de traballo, porque o que fan nesas entrevistas é preguntar que o que faz no teu día a día e despois en base a eso se elabora un soldo. Pois había algúns que estaban considerablemente inflados, nos obligaban a congelar o soldo desas persoas, a non poder regularizar a situación. Había xente traballando fora do seu posto de traballo, como cobrando un sueldo técnico sendo auxiliar administrativo. Situacións que nunca fomos capaces de entender moi ben a que respondían e que xa eran un problema e ainda siguen serando nalgún caso na actualidade, outros xa non. Sabe cal é a forma de entender os postos de traballo, a relación de postos de traballo que ten o Partido Popular? Pois na RPT que aprobaron se ve perfectamente. Figura o propio alcalde. Figura, isto é alucinante, figura o persoal de confianza. A que era secretaria de Isaac Maceiras figura en RPT que se aprobou naquele momento. Algo que, bueno, podemos consultar se en algún momento foi legal, en algún momento da historia, a pesar das modificacións legais. E incluso figuraba, algo todavía máis sorprendente, un traballador dun centro privado que ten relación con o Concello, pero que nunca nos explicamos por qué figuraba dentro de RPT e, bueno, nunca se conseguiu consolidar esa plaza como traballador público, pero intentouse. E aí está o papel, e aquí sí que hai papel e pode ir a miralo. RPT aprobada polo Partido Popular. Isaac Maceiras figura como alcalde e figura a secretaria. Por favor, señor concelleiro, vai rematando. Ese é o concepto que teñen do que son os postos de traballo dun concello, de poder destinalos en función non de criterios de eficacia, servicios públicos, todo tipo de servicios, sino outros ben diferentes que por desgraza, ou digo por desgraza, por sorte, están afastados deste concello durante 10 anos. Gracias. Ten agora a palabra e remata o turno de intervención o señor concelleiro do PP. Bueno, a ver, es curioso que cuando se habla de algo municipal nos vamos a donde queramos. Oye, que las demás administraciones lo hagan bien o mal es culpa de las administraciones, pero yo creo que nuestra función es fiscalizar y sobre todo ver cómo funcionan ustedes. Si les parece bien y si les parece mal, váyanse por los cerros de Úbeda. Pero lo que en todas estas intervenciones que ustedes han tenido, ninguna nos han dado explicaciones de por qué se saltan la ley. Y porque, excepto la primera intervención del antiguo alcalde, que nos dice en caso del COVID, la de los 2 auxiliares de policía. En cuanto a la transparencia, mire, hemos pedido 6 documentaciones este año. 6, en 5 meses. Fíjese usted que cómo lo saturamos de trabajo. Y no nos han contestado ni a una. Si eso es transparencia, oiga, yo no digo nada, los papeles están ahí. Es decir, usted puede decir lo que quiera. Yo estaría encantado de decirles que son ustedes transparentes.
Fíjese que los atiborramos a solicitudes de información. Hemos pedido 6 y no nos contestan a ninguna. Pues oiga, estupendo. La última, una de ellas incluso la de los costes del SAF, el índice de bajas de absentismo, que nos dice que no lo hay porque no saben lo que es. Pero bueno, perdón, estoy hablando yo. Es que, oiga, si usted no sabe lo que es absentismo, es cosa suya. Vale, de acuerdo. Por favor, señor. Lo que es real es que ustedes han contratado de forma irregular a 20 personas mínimo. Y miren, no porque lo digo yo, porque pueden decir, claro, lo digo yo. Esto es un informe de intervención, otro más. No. Pues que, oiga, el informe de intervención dice que están haciendo ustedes algo ilegal. Y ustedes lo hacen, levantan el reparo, que legalmente puede hacerlo el alcalde, que es lógico, como bien decía ella, pero eso no quita que sea legal, Que el alcalde levante el reparo no quiere decir ni que sea legal ni que deje de ser irregular. No. Por favor. Su intervención dice que es ilegal y ustedes lo levantan y hacen. Sí, de acuerdo. Por favor, Bien, señor vale. concelleiro. ¿Cómo no? Yo digo que ustedes no cumplen la legalidad. Y es más, es que ustedes reconocen que cometen irregularidades. Ustedes mismos reconocen que cometen irregularidades. Mire usted, en este escrito de usted, una contestación a una pregunta del Partido Popular, nos dicen, no obstante, como ustedes saben, esta situación laboral es irregular. Si ustedes lo dicen, y ahora nos dicen que no era irregular. Bueno, usted no lo sabrá. El Ayuntamiento de Concello Pobrado de Caramiñal, dirigido al portavoz del Partido Popular, dice que su actuación laboral es irregular. Pues oiga, nada, nieguen ustedes la evidencia. No, oiga. Mire, ya que ustedes son muy transparentes, los tienen ustedes, que a mí me lo han mandado ustedes, Oiga, lo estoy diciendo, el Concello Pobrado de Caramiñal. Es decir, oiga, yo le daré el escrito. El problema ¿qué es? ¿El problema es el escrito o lo que pone el escrito? No, pues mire, pues se refiere a las trabajadoras de conciliación. Ustedes mismos reconocen que su situación es irregular. ¿De acuerdo? Y miren, le voy a decir otra cosa. Nosotros hemos defendido la gestión privada del todo. Me parece muy bien que ustedes hayan hecho servicios nuevos, pero eso no les exime que hagan bien las cosas. Nosotros seguimos pensando en la privatización de los servicios. Pero ustedes, una vez que deciden hacerlos públicos y hacerlos tal, oiga, hagan bien las cosas, no jueguen con las personas. Díganle a estas personas que ahora a lo mejor se quedan sin trabajo, algunas de ellas, porque estos 20 sí los han ustedes regularizado de forma fraudulenta y ellos no. Explíquenselo. No me lo expliquen a mí, que la culpa no es nuestra, Porque parece que, oiga, aquí todo lo que ocurre ahora es culpa del Partido Popular. Porque ustedes solo hacen una cosa siempre, que es buscan culpables. Y buscando culpables piensan que se eximen de su responsabilidad. Y lo único cierto es que ustedes a nivel laboral, como en otras facetas de este concello, dejan mucho que desear. Y probablemente, oiga, esto tendrá más trasfondo, porque, oiga, aquí hay mucha historia y mucha tela que cortar. Estamos empezando con esto ahora. Si ustedes ya niegan lo que incluso ponen por escrito, pues, oiga, nada. Sigan ustedes así, que seguro que lo están haciendo muy bien, la gente está contenta, los trabajadores de este ayuntamiento están todos felices y encantados, porque muchos entran de forma irregular e ilegal a trabajar en puestos fijos y otros quedan colgados y sin explicación ni justificación. Pero, oiga, es su forma de hacer las cosas, porque al final, oye, nosotros somos oposición, ustedes son los que gestionan, hacen el día a día. Y si piensan que al final la culpa es de la oposición, de todo lo que ocurre el día a día, después de 10 años gobernando, pues, oiga, siguen ustedes pensando así. Pero esa no es la realidad de este concello, ni la realidad de la situación laboral y de los expedientes laborales de este ayuntamiento. Moitas gracias. Bueno, eu vou a decir algo tamén, porque a verdade é que me parece alucinante. Pero bueno, en fin, é difícil siquera decir algo ante as súas palabras, non? O tema relativo a que decía que había 18 persoas con contratos irregulares, bueno, non o sei, ao mellor ten aí a relación, e bueno, ao mellor, pois... mellor é verdad, non sei, pero sí que lle podo dicir que hai 72 prazas, 72 que nós tuvemos que regularizar, e que eran prácticamente todas da época do PP. Empezando por aí, non temos problemas en que, bueno, pois reunirnos e mirar os contratos, que eu aí, ese oscurantismo do que falan, eu desde logo non son consciente. Sempre intentei ser o máis transparente posible. Hai veces que, evidentemente, pois se nos poden escapar moitas cousas, non digo que non, a labor
aquí dentro pois moitas veces é complicada, é difícil e se poden escapar determinadas cousas. Ahora ben, a miña intención desde logo nunca foi eso, como tampouco nunca foi pois facer ningún tipo de contratación ilegal. Eso desde logo, vamos. Primeiro xa pola responsabilidade na que incurro, non? E segundo porque non é a miña forma de traballar. Si sei que aquí, bueno, pois si hubo, como dixen antes, tuvemos que facer frente a unha estabilización que era de 72 prazas, 72, a inmensa maioría, e cando digo a inmensa maioría é máis do 90%, feitos en época en que gobernou aquí o PP. A min, sinceramente, me parece traer desta forma unha moción deste tipo, a min teño que confesar que me parece cando menos desvergonzada, non? Porque penso que nin siquiera a oposición neste caso cree que esteamos facendo contratacións de tipo ilegal. O que pasa é que queda moi ben eso de difama que algo queda, non? O sea, ese é unha máxima que moitas veces utiliza o seu partido, o Partido Popular. O importante é eso de que quede eso de moción de reprobación ao alcalde por contratos ilegais, porque eso é o que ao fin vai a salir na prensa, a inmensa maioría da xente, mira, pois hubo unha moción ao alcalde e ao equipo de goberno por contratacións ilegais, pois será que están facendo esas contratacións ilegais. Me parece unha forma moi lamentable de facer política. Eu non tiña ningún tipo de experiencia política, evidentemente, cando cheguei aquí, agora xa levo 2 anos e xa estou algo rodado. É moi triste, porque esta forma de facer política me parece lamentable con todas as palabras. En canto a eso que decía, ese papel que trae de que as monitoras si están nunha situación irregular, é verdad, precisamente por eso estamos intentando corrixir varias cousas que consideramos que eran contrataciones irregulares. Entonces, o meu pecado é precisamente eso, intentar poñer un pouco de, pois non sei, de corrixir cousas que evidentemente non estaban de todo correcto. É o que estou facendo, e se realmente isto sale aquí agora, esta moción sale aquí, é precisamente porque vos mesmos vos enterades de que se están facendo movimentos para intentar corrixir todo isto, non? Bueno, eu non teño máis que decir desto, simplemente me parece un pouco triste, pero bueno, supoño que é política, como se sole dicir, non? Os políticos profesionais moitas veces din, bueno, pois eso é política e que unha vez que se termine aí, bueno, pois mira, olvidámonos de fora, de portas para fora do pleno. Eu será que son, non sei se o mellor son un mal político ou son bo político, pero sí que me parecen eso, como decía, lamentables e triste este tipo de mocións. Vamos a proceder agora á votación. Votos a favor da moción do PP? Votos en contra? Bueno, pois volvemos, son 6 contra 6, vamos a ter que votar outra vez, un desempate. Votos a favor da moción? Votos en contra? Bueno, pois queda aprobada, queda rechazada a moción do PP polo voto de doble calidade do alcalde. Vamos Vale. Mira, creo que hai unha moción de urxencia por parte do BNG. Dúas. Vale, pois...
Vale, pois ten a palabra a señora concellera do BNG. Perdón, vamos a votar. Sí, perdón, vamos a votar a urxencia. Sí, mire, sí, non, por favor, explique a urxencia e despois procedemos á votación, sí. Exacto, era o que iba a facer. Gracias, señor alcalde, bo día a todos e a todas. Bueno, pois, explico unha ou as dúas xa, señor secretario? No, sí, son dúas. Bueno, pois, sí. Correcto. Bueno, pois a primeira por ser a primeira que teño aquí, é a respecto da situación que está a vivir o pobo palestino a raíz da masacre e do xenocidio do goberno israelí. Creemos que é absolutamente urxente que tamén este pleno do Concello se pronuncie sobre o tema. No. Amparo. Antes de empezar a debatir, Para un pouco. vamos ahora a permitir que remata a explicación. No, eu xa expliquei a urxencia desta primeira da outra, perdón, desculpe. Bueno, a outra, que tamén entendemos que é absolutamente urxente, é pola situación hipercrítica que está a vivir a confraría de pescadores do noso Concello, que leva tempo arrastrando e que agora está en un punto de inflexión e entendemos que a corporación debe pronunciarse respecto dela. Vamos a proceder a votar a urxencia primeiro da moción de Palestina. Bueno, queredes leela antes. Vale. Pois nada, vamos a facer entonces un receso de 10 minutos para permitirles que lean a moción e retomamos. Sí, podemos tomar un cafeliño.
Bueno, vamos entón a continuar co pleno. Estaba agora a defensa do... ainda non se votou a urxencia, perdón. Vamos a votar, sí, a urxencia do primeiro da moción do BNG referente a Palestina. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Pois volvemos a facer outra votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobada a urxencia da moción polo voto de calidade do alcalde. Vamos agora a votar a urxencia da moción relativa á confraría. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Hai empate, vamos a proceder de novo á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobada a urxencia tamén da moción polo voto de calidade do alcalde. Ten a palabra a concelleira do BNG relativa, vamos primeiro a discutir... Sí. Solo un tema de formas, Sí. Yo es que no veo en ningún sitio del acta de la convocatoria del Pleno. Antes había un punto que era mociones de urgencia. Ya en las últimas convocatorias del Pleno no aparece un punto donde aparece mociones de urgencia. No sé si tiene que aparecer especificado o no. Es solo curiosidad. No hace falta porque precisamente si son de urgencia no se conocen. Pero antes siempre aparecía el punto de... Bueno, porque a veces podrían estar por deferencia, pero esté o no esté, si son de urgencia, no se pueden prever. Así que el Pleno acordó que eran de urgencias y procede su debate. Gracias. Pois pode proceder a señora concelleira do BNG a defender a moción respectiva a Palestina. Gracias, señor alcalde. E, efectivamente, vou entrar no tema que nos trae aquí esta moción, pero antes, permítanme, querería decir un par de cousas que non teñen nada que ver con esta moción. Primeiro, quería comentar, dar a opinión do BNG a respecto das últimas palabras que dixo o alcalde na moción anterior. E o problema, señor alcalde... Señor alcalde, yo es que esto no tiene sentido. Yo si hablamos de una moción o hablamos de outra cosa, porque entonces si non... Sí, bueno... Estou no meu turno. Estou no meu turno. Ti no teu dixestes o que quixestes. Perfecto. Ben, pois quixera decir que o problema, señor alcalde, non é a política. O problema é como se exerce a política. Se se exerce con dignidade e con vocación de servicio público e, sobre todo, con coherencia, pois evidentemente a política non ten ningún problema. Esa é a primeira cuestión que quero decir. E a segunda que quero decir Mire, yo sinceramente... A segunda que quero decir... No, a ver, eu estou no meu turno. Bueno, a ver, sí, pero... a ver, vale, por favor. É que vou a fiar ca moción. Vale, pois si ten que ver ca moción... Vale, pois si ten que ver ca moción, pois prosiga, señor. Claro, si todos pedimos a palabra para decir que o contrincante ou o opositor está falando de cousas que non nos interesan, pois evidentemente, a min moitas das cousas que dixo antes tampouco me interesaban. Perfecto, estou no meu turno non dialogando con vostede, así que permítame, por favor. Igual que eu, escoiteino con moita atención na intervención anterior. A segunda cousa que quería decir é que, claro, vir aquí a falar de irregularidades laborais, o bo ou o malo... Señora concelleira, remítase, intente remitir. Insisto que vou a fiar. Bueno, bueno, estamos... vamos a ver. Bueno... A concelleira está dicindo... Amparo, da igual. Esta é a democracia... No, esta é a democracia do Partido Popular. Esta é a democracia do Partido... A democracia do Partido Popular. A democracia do Partido Popular. Señor alcalde, eu non... Bueno, a ver, vale. Bueno, pois nada, están no seu dereito a marcharse, que se marchen, evidentemente, quedamos nós. Ben, pois... Podo continuar? Sí, por suposto. Bueno, e o segundo que quería decir é que, claro, o bo ou o malo, non sei, do exercicio da política é que todos e todas temos memoria, non?
E claro, vir aquí a falar de irregularidades laborais cando nun goberno do Partido Popular que houbo neste Concello durante moitos anos resulta que se nos colaron pola porta de atrás familiares de toda a lista do Partido Popular e incluso quen exercía de alcalde en aquel momento, estuvo traballando como asesor da Consellería de Xustiza durante un tempo, de todas formas, concelleira, remato, señor alcalde, cobrando a adicación exclusiva neste Concello, realmente é unha falta de respeto, Ben, a respecto da moción, moi brevemente, porque eu creo que a estas alturas, despois de un ano e medio, de vermos televisada todos os días a masacre e o xenocidio que está a levar a cabo o goberno israelí en contra do povo palestino, non fan falta moitos detalles, simplemente 2 datos que agora xa están superados pola propia realidade de cando os escribín ou de cando os escribimos, que neste momento van máis de 53.000 persoas palestinas mortas, asasinadas, evidentemente, e desas máis de 53.000 persoas mortas, máis de 15.000 son nenos e nenas. Eu creo que isto resume prácticamente todo o que podéramos decir aquí e tamén engadiríamos que todo este tempo, ano e medio, desde outubro do ano 2023, que se está a levar a cabo isto que lle chaman guerra, pero que xa todo o mundo está a ver o que hai, que non é unha guerra entre iguais, que non é unha guerra siquera, sino que é o obxectivo aquí é exterminar a un pobo, porque non é novo tampouco este obxectivo, non? O goberno israelí leva moitos anos, décadas, intentando borralo da faz da terra. Ben, e neste contexto, nós propoñemos aquí unha serie de cuestións, bueno, pois instando as distintas administracións, non? Pero basicamente, e tamén por resumir, o que queremos instar, porque o obxectivo sería que o fogo cesase canto antes, esa sería a prioridade absoluta, xunto con que se abriran os corredores humanitarios para que a xente non siga morrendo de fame, instamos aquí ás administracións, tanto ao goberno español como á propia Xunta de Galiza, a unha serie de cuestións que, insisto, quero resumir dicindo que hai que desenvolver accións políticas precisamente para que no contexto da Unión, no marco da Unión Europea, os estados que son membros, como o Estado español, intenten, por todos os medios, que este horror cese canto antes e, sobre todo, que poida entrar a axuda humanitaria. Co que respecta ao Concello, ao que se lle insta ao propio goberno municipal é a condenar e a rexeitar todo o que está pasando e a amosar o respeto ao pleno dereito que ten o pobo palestino á súa soberanía e á súa integridade territorial. Isto, por resumilo moito, porque, insisto, creo que do que está a pasar non fan falta moitos detalles. Moitas grazas, señor concelleira do PSOE. Bueno, eu vou a votar a favor desta moción porque, bueno, non hai xa moitas palabras, non é terrible o que está a acontecer con Palestina. Eu creo que xa non hai palabras que describan esa situación. Eu, pola miña parte, como persoa que forma parte desta corporación municipal, sinto impotencia de non poder casi facer nada máis que unha declaración de intencións e de que se poida facer algo, non? Pero é verdade que necesitamos que os que teñen poder de facer algo co povo palestino que o fagan, porque este xenocidio que se está a producir con Palestina é super injusto e eu creo que é moi doloroso e que debería de ser moi doloroso para toda unha sociedade na que vivimos. E nada máis, poucas palabras hai que decir sobre o que pensamos de Palestina. Moitas grazas, señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, por suposto, Nos Pobra vai a apoiar esta moción. Fáisenos insufrible ver todos os telexornais que temos que soportar a diario. No meu caso persoal, pois, a veces coa miña filla, con un fillo diante, vendo o exemplo de mundo no que, por desgraza, lles vai a tocar vivir, porque
semellante xenocidio non vivíramos na nosa xeración e o teñen que vivir os nosos pequenos e pequenas, e é lamentable. Todo o que se poda facer é pouco, e bueno, temos un pequeno orgullo, aínda que o mellor sexa insuficiente, polo menos somos un Estado que Israel considera ahora mismo pois como un enemigo, porque bueno, se demostraron que, polo menos con verbas, que estaban a favor de Palestina, que estaban en contra do que estaba acontecendo, e creo que hai outros países que pecan pois de outros estados de cobardía por medo ás represalias económicas de Estados Unidos, do propio Israel ou do que sexa, non son capaces de tomar a determinación que é necesaria neste momento para frenar o que está ali a acontecer. Incluso temos que soportar bromas pesadas como que di Trump de facer ali un resort. Non é realmente, non sei, insoportable para unha persoa que teña o mínimo de sensibilidade. Repasando, vamos agora aos distintos apartados e, bueno, estamos de acordo na súa totalidade, así que vamos a votar favorablemente. Gracias. Señora Concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Tamén brevísimamente. Cando eu antes empezaba a intervención falando de que o problema é como se exerce a política, que se exerce con dignidade e con coherencia, non hai problema na política, referíame, entre outras cuestións, e claro que tiña a ver con esta moción. O que pasa é que se non se me dá tempo a falar, pois non podo explicar todo no primeiro momento, no primeiro minuto, perdón. Referíame, entre outras cuestións, ao que acabamos de ver aquí, non? Se vota en contra da urxencia de debater sobre a masacre que está levando Israel sobre Palestina porque non se considera urxente. Bueno, entendemos que o Partido Popular debe estar agardando a que xa se elimine a franxa de Gaza directamente do territorio palestino, neste caso, e cando non quede ninguén, pois ao mellor parecelles urxente. Pero tamén me refería a algo tan terrible, verdadeiramente indecente, baixo o noso punto de vista, como é isto. Isto aconteceu onte na Xunta de Galiza e no Parlamento galego. O goberno galego e a presidencia do Parlamento, que non os grupos, a presidencia do Parlamento recibiron ao embaixador de Israel. Recibiron a un señor que é embaixador de un país que non o di o Bloque Nacionalista Galego, todas as instancias, a ONU, a OMS, todas as que queiramos decir, están recoñecendo que o que se está levando a cabo por parte de Israel é un xenocidio ao povo palestino. Pois ben, mentras isto pasa, en este contexto no que estamos, con miles e miles de mortos diarios, temos ao Partido Popular de Galiza, ao Goberno galego de todos e de todas e á Presidencia do Parlamento, que é onde reside a soberanía popular do noso povo, recibindo a un señor que forma parte dun goberno absolutamente asesino. Eu queríame referir a iso cando falaba de dignidade e cando falaba de coherencia. Polo demais, eu sei que os concellos, na medida das posibilidades que temos, en este tema non podemos intervir de maneira, digamos, activa, pero creo que é bon que tamén expresemos a nosa solidaridade, o noso apoio ao povo palestino e, evidentemente, que rexeitemos con toda a nosa forza e con toda a nosa enerxía as accións militares que está a levar a cabo Israel. Mais nada. Moitas grazas. Partido Socialista, algo que nos pobra. Bueno, eu tamén quero decir algo sobre isto. Evidentemente, a min pareceme que estean pasando este tipo de cousas na actualidade me parece dantesco. E ademais que precisamente sea o povo israelí o que o está facendo, non? Un povo que realmente sufreu tanto. Bueno, non quero señalizar porque realmente eu penso que no povo israelí hai moita xente que tamén está en contra desto. O que pasa é que, bueno, Netanyahu moita máis xente, porque non esquezamos que foi elexido democráticamente, pois están producindo un xenocidio que nada ten que envexar ao que sufreu o povo israelí nos anos 40 do pasado século. É lamentable que isto pase, como tamén é lamentable que o PP, pois en este caso, abandonase o pleno cando se iba precisamente a falar deste tema. Supoño que o fixo pois por unha como unha vía para non ter que votar algo que probablemente eles mismos desde o punto de vista da conciencia pois lle pode chocar moito, porque estou seguro
que como persoas que realmente son, a conciencia realmente está aí, é difícil justificar todas as mortes que están pasando neste mesmo momento, non? Todos eses meniños, meniñas, e adultos realmente que están morrendo agora en Palestina. Penso que sí está máis que justificada a moción de urxencia e desde logo, quería que quedara claro tamén a miña postura en ese sentido. Así que, vamos a proceder a... Non sei se a concelleira ten algo máis que decir para rematar. Concelleiro Benegá, pois entonces vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Pois votos en contra me parece que non hai. Abstencións tampouco. Así que queda aprobada por unanimidade, por 6 votos a favor. Vamos agora a dar... Sí? Sí. Vamos a dar agora inicio á moción a que o BNG defenda, a outra moción de urxencia que presentou, que é relativa á confraría de pescadores. Pois ten a palabra a señora concelleira, portavoz do BNG. Ben, e seguimos a falar de coherencia e de dignificar a política, non? Xa quedou claro no tema de Palestina cal é o motivo principal polo que se ausenta o Partido Popular, non pola intervención do BNG en este caso, e non sei se é máis triste ou igual de triste que tamén se ausente, sabendo que agora teremos unha moción que realmente a eles ben os pode comprometer, ou ben os comprometería. Teremos unha moción aquí tamén de urxencia, polas últimas noticias que nos foron chegando da situación da confraría do noso concello, da confraría da Pobra do Caramiñal. Quero facer unha pequena paréntese para deixar tamén claro algo que é evidente, que a confraría da Pobra do Caramiñal dá de comer, cada vez a menos xente por desgraza e por accións políticas verdadeiramente equivocadas. Cada vez queda menos xente na confraría, pero eso non quer decir que non sexa un sector importantísimo para a economía deste concello e que precisamente o goberno municipal, e agora vou a falar diso, pero outras administracións deberían poñer toda a súa parte precisamente para relanzar a un sector, insisto, a un sector primario que dou de comer a moitas familias deste concello e que agora dá de comer a menos, pero é un sector igualmente importante. Pois ben, todo o mundo sabe que a confraría da Pobra, non só da Pobra, calquera confraría do país, está pasando por unha situación complicada, precisamente porque desde o ano 2021 sucedéronse unha serie de episodios meteorolóxicos que foron uns sobre outros e que foron provocando mortaldades brutais de marisco. Ben, isto deixou as propias confrarías sin poder traballar e, polo tanto, sin poder ter ingresos, a parte dos ingresos propios de cada traballador e de cada traballadora. Pois ben, temos escoitado en todo este tempo do 21 para aquí, xa non me quero ir máis atrás por non facelo máis largo, pero temos escoitado ao goberno galego que é quen ten competencias exclusivas. Aquí non pinta nada nin Pedro Sánchez, ni von der Leyen, nin ninguén. As competencias son exclusivas do goberno galego e temos escoitado ao goberno galego en todo este tempo decir que eran os máximos defensores do sector do mar. Pois eu quero facer un resumo con dúas cuestións. Despois dos temporais verdadeiramente, tremendos deste ano último, do ano 2023, viñeron as eleccións en febreiro, nas eleccións galegas do 2024. Pois ben, nesas eleccións, o Partido Popular prometeu 4 millóns de euros para os mariscadores e as mariscadoras de toda Galiza. Os mariscadores e as mariscadoras de toda Galiza suman, en total, 7.300. Ben, pois deses 4 millóns de euros, o goberno galego solo executou 2, porque dou un pago único de 550 euros a cada mariscador, con eso solventaron o problema, un pago único de 550 euros, que evidentemente non se pode vivir e moitos mariscadores e mariscadoras tuveron que abandonar a actividade e prometeu tamén en campaña electoral pois un total de 400.000 euros para o funcionamento das confrarías. Ben, na confraría da Pobra, como en outras moitas,
entraron en ERTE, tuveron que botar a xente fora e están totalmente asfixiadas económicamente. Porque deses 400.000 euros que prometeu o goberno galego, a Confraría da Pobra corresponderonlle uns míseros, uns insignificantes e insuficientes 4.000 euros. Ben, como con isto non se pode vivir e ainda encima pagaronlle eses 4.000 euros con un ano de retraso despois de que sucederan os temporais, realmente a situación da Confraría é moi crítica. E nós, precisamente, o que pedimos aquí hoxe é que a Administración, que ten todas as competencias sobre o tema, primeiro, que elabore e poña en marcha de xeito urxente extraordinario un plan primeiro de cobertura económica para os traballadores e traballadoras da Confraría da Pobra para que podan vivir, podan seguir vivindo do seu traballo agora maltreito. Segundo, que a Xunta de Galiza, a Conselleira do Mar nomeadamente, reciba o patrón maior no prazo de 10 días, xa por poñer algo, que o reciba e que o escoite exactamente como escoitou o grupo de goberno, este grupo de goberno, todos os problemas que teñen e a partir de escoitalo que elabore a propia Xunta de Galicia un plan de viabilidade, que en ese punto estamos, un plan de viabilidade da Confraría da Pobra. É tan crítica, efectivamente, a situación que a viabilidade da Confraría da Pobra corre moito risco. E por último, señor alcalde, quero poñer en valor o esforzo económico que leva feito este goberno municipal. A confraría, calquera confraría, en este caso a nosa, non é unha competencia municipal. Nós non temos competencias sobre a confraría de pescadores. E, sin embargo, levamos adicados nestes últimos anos, unhas boas cantidades, uns cuantos miles de euros para intentar, que a confraría non bote o candado. Evidentemente, en este momento, a situación da confraría está fora do noso alcance, fora do alcance das posibilidades deste goberno municipal. Non por falta de vontade política, sino por falta de recursos. E porque, ademais, entendemos que quen ten que botar man desta situación é a Administración da Xunta de Galiza, que é quen ten as competencias. E iso é o que se pide e é, quero lembralo aquí, o que o Partido Popular votou en contra que se debatera urxentemente. Mais nada. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE. Eu vou votar a favor tamén desta moción. Tamén entendo que é unha moción urxente porque eu tamén me reunín a semana pasada co patrón maior e me explicou totalmente a situación moi crítica e moi complicada que está a pasar en particular a nosa cofradía, aunque xa sabemos que o están a pasar mal todas as cofradías de Galicia, pero en particular a nosa sí que ten urxencia, e ten urxencia precisamente, que é unha pena que non este o Partido Popular, ten urxencia en que a Xunta de Galicia se digne a recibilos e se digne a escoitalos, porque aquí hai 3 administracións públicas, que é o Concello, está a Diputación e está a Xunta, e aquí a competencia ten a Xunta e realmente recibeunos o Concello. Xa acaba de decir a compañeira Rosara que o Concello xa puxo os medios e é verdade que tería vontade de poder seguir axudando, pero non ten máis medios económicos para poder facelo. A Diputación tamén me consta que se reuniu con eles, se acercou hai unha semana á cofradía, viñeron aquí e os escoitaron e levaron a súa documentación para o estudio, pero quen non o recibe, quen nin siquiera o recibe, é a Xunta de Galicia, non esa Consellería do Mar, que tanto di que se vai a comprometer e que está aí para axudar. Pois eu creo que mínimo era de recibilos, de escoitar os seus problemas e de levar a cabo as competencias que ten, evidentemente. Entonces eu creo que eso era por donde tiñan que empezar, de escoitalos. Non creo que haxa vontade política, hoxe aquí ademais xa queda demostrado. E é unha pena que quen teña a competencia de poder arranxar esta situación e que debe de ademais de dar unhas solucións, pois non o faga. Pero, xa estamos acostumbrados a que eludan dos seus compromisos. Señor concelleiro, portavoz de Nos Pobra.
Ben, nos votamos evidentemente a favor da urxencia porque non llevamos a decir ao patrón maior e a cofradía, aos mariscados e mariscadoras, que se presentou unha moción e que non nos pareceu urxente na dada situación na que se atopan. Que a moción se podía ter presentado con tempo no pleno, pois é posible, pero nós non vamos a votar en contra da urxencia desta moción e non vamos a evitar que o pleno se pronuncie a favor dos acordos que trae cos que estamos de acordo. A situación xa acaban de escribir as miñas compañeiras, moi grave. Empezou coa COVID, xa viña mal, empezou coa COVID, que foi unha das que peor levaron o tema da COVID, porque a paralización lle coincidiu xusto co período que tiñan que abrir a explotación, mentras que outras lle coincidiu xusto co período no que tiñan que paralo, co cal non notaron a fase máis aguda, e a nosa pois notouno. E é certo, pois o que decía o portavoz do BNG, que le van recibindo axudas, daquela foran 70.000 euros. Recordo tamén a iniciativa que saíra de Concello de Promoción Económica para axudarlles ca batea. Tamén firmamos un convenio xa no 2015 ou 2016 con eles, que aportamos unha cantidad económica por usar as súas instalacións e a limpadora de praias que viña utilizando o Concello durante moitos anos sin nada a cambio. E, bueno, son maneiras que fora das nosas competencias, pero que intentamos colaborar con unha entidade que é fundamental na economía do Concello. Non simplemente, eu personalmente, porque tampouco tivemos ocasión de debatila máis que por WhatsApp no grupo de Nos Pobra, votaría de menos tamén algo que considero imprescindible, que é un estudio medioambiental de cales son a problemática que realmente se enfrenta, porque creo que é variada e múltiple. Mire, hoxe precisamente, hai casualidades, non? Estaba preparando a clase de ecoloxía que tiña cos de primeiro bacharato, e sempre lle poño exemplos de especies introducidas. Pois fun a mirar e resulta que a lista das que hai na ría cada ano se incrementa. Ahora xa me sobran exemplos que poñer, especies que depredan sobre os bivalvos, que chegan desde Chile, que chegan desde o Mediterráneo e que causan auténticos estragos. Eso lle sumamos o cambio climático, a falta de calcio, a contaminación da ría e outros problemas, e a verdade é que fai falta un estudio que determine cal ten que ser as medidas que podan mitigar a situación actual, porque senón quedarnos en axudas para sempre, pois tampouco ten sentido. Que temos que tratar de solucionar o problema de que os bancos se rexeneren e de que, bueno, pois volva a produción a ser aceptable para manter a toda a xente que mantiña a cofradía. Quero, bueno, pois ter un pouco unha voz de esperanza, a pesar de que como biólogo me asusta a situación. Lembro cando se empezou aquí a facer a conserva de atún, foi precisamente porque houbera unha crisis moi grave na nosa ría, un descenso da produción. E, bueno, evidentemente, despois recuperouse, non? Pois esperemos que no futuro tamén se produzca esa recuperación e, mentras tanto, é necesario axudar e manter a estas institucións tan características do modo de vida galego e, sobre todo, da xente que habitamos as rías. Vamos a votar a favor e desexando que se escoite, non? E que cheguen esas axudas e que as persoas que viven desto pois o noten. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira, portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Sí, efectivamente. Bueno, o tema dos estudios a respecto da situación das rías témolo solicitado en innumeráveis ocasións no propio Parlamento galego e o Partido Popular sempre votou en contra. E nós solicitámoslo como BNG, pero trasladando sempre a preocupación do propio sector, porque o sector, e públicamente, tamén ten solicitado e exixido do propio goberno galego que fagan estudios das rías, estudios que non fan. E está ben que introduza o portavoz de Nos Pobra este punto, porque me dá pé a darlles outro dato, non? Porque evidentemente poderíamos estar falando ahora sobre este tema. A Consellería do Mar, acaban de salir os datos de execución do orzamento do 2024, a Consellería do Mar destina neste orzamento do ano 2025 destina 20,3 millóns de euros e a partida chamase exactamente a feiras e eventos nos que se participa. Chámase así. 20,3 millóns de euros a feiras e eventos. E ao mesmo tempo adica 2,5 millóns, e tamén se chama así a partida, a recuperación de zonas productivas. Eu creo que isto xa é o síntoma máis claro de que modelo quere a Consellería e de que modelo, evidentemente, permite o goberno galego, que é machacar e acabar co sector primario, cos sectores productivos realmente importantes, sin atender á situación, neste caso das rías, e promocionar outras cousas. Porque démonos conta unha cousa,
a inmensa maioría dos produtos que promociona a Consellería son, primeiro, de grandes empresas que se poderían promocionar elas solas, que teñen recursos económicos para facelo, e segundo, de produtos que veñen de fora, como, por exemplo, o mexillón de Chile. Eso temos que telo claro. Sin embargo, non pode a Consellería, nin pode o Goberno galego promocionar berberecho de noia porque non o hai. Ou non pode promocionar a ameixa da Pobra porque non hai. E esta é a política do Partido Popular, que entra perfectamente en línea co que acabamos de ver aquí do Grupo Municipal do Partido Popular e contra que este goberno, pois eu creo, nós creemos, e estamos todos os grupos de acordo, que, cando menos hai que exixir que se faga de outro xeito, máis nada. E agradecer a votación favorable de todo o mundo. Gracias. Non sei se quer falar alguén máis. Bueno, pois procedemos logo á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Bueno, pois agora vai a facer unha intervención, xa que solicitou por escrito intervir Samuel Domínguez Vázquez, bueno, pois sobre a Ribeiriña, non? A posibilidade de poder invertir aí pois unha cantidade de cartos determinada. Samuel, pois, cando queiras, podes vir hasta aquí, sí. Séntate si queres aí, dalle aí a ese botonciño rojo, aí, vale, gracias. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, agradecer á Corporación Municipal a aceptación desta solicitude. Ben, en primeira instancia vou ler o que lle lín o pasado domingo aos meus veciños, porque así yo transmitín, e despois farei outra breve aclaración. O pasado xoves 22 de maio de 2025 foron aprobados en pleno extraordinario os orzamentos municipais correspondentes ao presente exercicio. Entre as partidas incluídas figura unha dotación de 131.804,19 euros destinada á execución da pasarela peonil de Mercé. Segundo nos foi trasladado en distintos encontros mantidos coa Corporación Municipal e conforme as comunicacións recibidas, a obra non poderá executarse debido aos impedimentos manifestados por parte de Carreteras de Galicia, o que supón a paralización definitiva do proxecto. Dende a directiva da Asociación de Veciños e Veciñas de Ribeiriña e o Conchido e en representación dos 252 socios e socias inscritos, solicitamos e exiximos que esa partida orzamentaria sexa igualmente investida na nosa aldea, co fin de garantir unha distribución equitativa dos recursos públicos. Concretamente, e tras a asamblea celebrada o domingo 25 de maio na nosa escola unitaria, na que se acordou por unanimidade, propoñemos que o importe inicialmente destinado á pasarela se redirixa á construcción dun novo espazo de recreo que sustitúa o actual parque infantil, cuxo estado de deterioro é evidente e que non cumpre cos estándares mínimos de calidade nin de seguridade, especialmente se o comparamos co resto de espazos similares do concello. Ben, dende que son presidente da asociación veciñal, tendo a visualizar todos os plenos, xa presencialmente ou en vía telemática. Neste caso vou escoller unha palabra que nomeou a concelleira do BNG no pleno extraordinario do pasado xoves, que é constructiva. Falou vostede de política constructiva. Eu, en vez de política, porque non é algo que pretendo facer, vou a añadir a palabra de colaboración constructiva, que é o que pretendo facer en cada un dos encontros que teño no Concello e no de hoxe tamén, non? Bueno, eu penso que digamos que na Ribeiriña, tamén como escoitei en moitos plenos dende que son o presidente da asociación veciñal, é unha das parroquias que máis abandonadas está, e non é o que o diga eu, senón que o di todo o conxunto da veciñanza que representa a aldea. Eu descoñezo por completo moita da legislación que hai que coñecer para levar a cabo un concello, pero creo que se nunha partida presupostaria aparece un orzamento que se vai a destinar a unha obra que en realidade non se vai a facer, penso que sería doado comunicarlo aos veciños, porque foi un proxecto que se aprobou en 2023, que estuvo presentado nas portas do Concello, que en varias ocasións dixéronse que ao finalmente se iba a levar a cabo e que tras os últimos encontros sabemos que non se vai levar a cabo. Entonces, bueno, dende aquí queremos trasladar que esa partida orzamentaria pues, se siga invertindo na Ribeiriña, porque, bueno, eu podría facer aquí tamén demagoxia e vir a dicir que se ten que invertir na compra das antigas naves de Adasa, pero xa o dixen nestas últimas semanas, eu comprendo a posición do Concello con respecto a ese tema.
apoio totalmente, porque é un problema moi grave no que, bueno, neste momento o Concello non pode dar cabida. Non obstante, non quita que no futuro, e unha vez cerrados os requerimentos que hai en pé, pois o Concello faga unha presión dun tipo ou doutro. Pero tamén tendo unha ponte colaborativa este ano, dende que este Concello está en activo, pois é verdade que os servicios municipais pois melloraron en seguridade, participación veciñal, pero penso que a Ribeiriña do Conchido tamén necesita unha obra na que non se teñan que meter nin os veciños nin a asociación por medio, porque co saneamento do Conchido os propios veciños tiveron que contratar un abogado. Para a pista deportiva a asociación tuvo que facer unha manifestación, ou levamos 5 meses percibindo vertidos que non é culpa do Concello, pero sen que ningunha administración se faga cargo ata o día de onte. Entonces, bueno, eso, gustaríame, como dixo o concelleiro Xosé Lois no pleno extraordinario, que se loite por facer, oxalá se pudera facer a Rúa Peonil, porque penso que o Camiño de Santiago pois ten que ser unha das señas de identidade do noso Concello, pero no caso de que non se poida, esperamos de mil amores que esa partida orzamentaria quede na Ribeiriña, posto que era unha obra que se iba a facer ali e finalmente non será así. Moitas grazas. Bueno, eu teño que dicir que non percibo eso de que este goberno teña abandonada a Ribeiriña. Desde logo, para nós, falo tamén desde un punto de vista persoal, pero tamén desde o punto de vista do goberno, creo que atender aos veciños da Ribeiriña foi unha das prioridades, porque efectivamente vimos que estaba, bueno, era un vecindario pois bastante abandonado, non, en moitas cousas. De feito, bueno, había cousas aí pendientes que non daban arrancado, entre elas, pois o saneamento do Conchido, que, por certo, bueno, hubo moi mala suerte, a empresa que comezou a obra, pois quebrou, pero, bueno, afortunadamente, hoxe, precisamente, acabo de firmar a resolución para que unha nova empresa se faga cargo desa obra e remate por fin todo o que é o colocamento das bombas. Eu agardo que antes de mediados de xuño estea iso listo. Hai outras moitas cousas, constame que aí a concelleira do BNG tamén traballou moito pois na escola, habilitando espacios. A Concelleira de Cultura tamén está metida e involucrada co tema das festas. E vamos a ver, eu creo que non podedes decir exactamente que este goberno pois ten esquecido os vecinos do Conchido, non? Xa digo que a miña percepción é totalmente diferente e desde logo será polos quebraderos de cabeza que me dou porque sí, surxiron moitos problemas cas naves da DASA ou tal, pero vamos, que lle teño un cariño especial, xa creo eu, aos veciños do Conchido polas veces que estiven ali, non? O tema de Adas e da Once de Oro, mira, precisamente hoxe mesmo estuvo aquí Carlos Gil falando outra vez, volvemos a falar deste tema. Sabedes, porque, bueno, Samuel, ti mesmo estabas onte ali cando chegou a empresa para facer uns novos sondeos, o sea, uns sondeos que intenten, pois, polo menos sacar algunha conclusión de onde veñen eses verquidos, a ver se efectivamente poden vir das obras que Costas realizou no Conchido, na nave da Onza de Ouro. Eu estou seguro, e ademais é por conversacións que tiven con Carlos Gil, que hoxe mesmo me volveu a deixar claro que o seu compromiso é total e absoluto con esa obra e queren deixar eso listo sí ou sí. O sea, a mí non me cabe a menor dúbida, ademais de que van a asumir todas as responsabilidades. Como decías, o Concello non pode comprar eso. O sea, non pode comprar porque non sabemos o que hai aí, e eso significaría hipotecar a economía do Concello, porque, claro, se hai uns tanques de combustible que están verquendo, son millóns de euros a mellor que hai que invertir para solucionar ese problema. Eu, en canto á proposta que faz, bueno, evidentemente podemos falar ao goberno, pero dubido da viabilidade de facelo así, porque é unha obra do POS. O POS supón que
ao renunciar ahora a isto hai que elixir ou hai que mirar outro pos, que pode ser un pos relativo a Ribeiriña, que non digo que non, pero bueno, do que sí podedes estar seguros é que vamos a continuar facendo inversións na Ribeiriña e seguramente por un valor seguro que máis alto que o pos que estás agora defendendo que invirtamos na Ribeiriña, non? Non sei se queredes decir algo os demais partidos. Si me permites, eu unha puntualización, xa comentou agora o alcalde, pero eu sí que quero que entendades que Costas e o Ministerio non escapou ao problema en ningún momento, porque aquí parece que quixemos dou a sensación de que as administracións como o Concello e Costas que estaba escapando este problema, non? Costas dixo que se comprometía a facer os sondeos porque realmente les apostaron por facer unha obra de rexeneración que nadie fixo hasta ahora na Ribeiriña, que creo que foi unha obra bastante importante. Evidentemente, pois pasou eso e agora hai que saber de onde ven ese vertido, da parte da DASA, que estou convencida que tamén hai ali. Eles van ver si realmente vende algún depósito ou algo que este pasando aí, pero van a dar co problema e están traballando aí. Que pasa? Os plazos ás veces non son como queremos todos que sean e non se pode facer de hoxe para mañán. Evidentemente, cando unha administración non fai nada, non hai ningún problema, nin aparece problemas. Cando se fan as cousas é cando poden aparecer problemas. Pero o que non me gusta é que a Xunta de Galicia lle este botando a culpa a Costas, ou Costas a Xunta de Galicia. Non, facede algo. Fagamos algo. Costas vai facer o sondeo e se comprometeron, o acaba de decir o alcalde, en que non van a eludir ningún tipo de problema, que cando sepan o que está pasando o van a arreglar. E iso é o mensaje que quero dar, porque parece que se estuvo dicindo que Costas estaba escapando a un problema e non foi verdad, porque con nós se comprometeron a que iban a facer esa actuación de sondeos para ver realmente que de unha vez que é o que está pasando aí e buscarlle solución. Eu penso que eso é afrontar un problema. Non saliron nos medios, non buscaron a foto e non botaron balóns fora, sino que colleron o problema, o van a mirar e despois vamos a ver que solución. Tamén porque dixeron con estas palabras que iban a buscar as empresas necesarias, fose aquí, fose fora, para solucionar os problemas que está dando eses vertidos na parte da obra de rexeneración que é a de Costas. Eu só quería dar esa puntualización. Sí, por suposto. Será polas horas que falamos, non, Samuel? Nós estamos encantados de que na Ribeiriña haxa unha asociación tan potente, que esa asociación, a directiva sea xente moza, porque verdadeiramente está desdinamizando o que é o propio lugar, non? Bueno, agradecer todo o relatorio que fixestes das inversións, maiores ou menores, porque ás veces non só as grandes inversións facilitan a vida dos veciños, pois leva feito este goberno na Ribeiriña, pero tamén como sodes moi mozos, eu quero que iredes aprendendo, xa os que somos máis maiores, que ás veces hai partidos que se dedican a palabrerías, pero hai que mirar os feitos. Hai un gran abandono na Ribeiriña pola parte de quen ten competencias na C305, non? Que é a Xunta. Porque se falamos de beirarrúas, se falamos de limpeza das propias servas, que incluso está facendo o Concello, quen ten as competencias é a Xunta de Galiza gobernada polo Partido Popular. Ainda que, bueno, parece ser que o Partido Popular daqui é outro. E vos sabedes tamén como actúan. Lembrade que para cambiar unha parada de bus, vos lembrades, dunha marquesina que supuxera seguridade para as crianzas que va ao colexio, o PP da Xunta tardou tempo, meses innumerables. Entón, é decir que para nós é todo un placer estar en contacto con vos, seguiremos, porque ainda temos pendiente aí a cesión de parte do que é da escola, e animarvos a seguir así, porque, lóxicamente, dende aquí sempre defendemos que a veciñanza tedes que participar na vida política e, cando menos, non na vida social. Bueno, pois nada, moitas gracias, Samuel, pola túa intervención e, desde logo, bueno, a nós danos gusto recibir aos veciños e que expoñan aquí os seus problemas. Grazas. Bueno, hai... Espera, ahora hai... Sí, rogos e preguntas. Bueno, había...
Non, bueno, había pendiente unha pregunta que lle tiña que respostar ao PP, pero, bueno, igual a poden ver por stream. Non, digo porque despois din que non lle respondemos ás preguntas. Bueno, eu sempre procuro responder a todas as preguntas. Eu penso que se me quedou algunha por aí en estes 2 anos perdida, pois, home, pode ser, pero desde logo sempre intentei responder a todas as preguntas que me fixo o PP, non? Esta era unha que fixo relativa... En 2020 foron contratados os servicios dunha asesora de comunicación por importe de 18.000 euros e cusa duración era dun ano, improrrogable. Queremos saber quen é responsable de prorrogar ese contrato de maneira irregular, quen e cales foron os motivos que levaron a tomar a decisión de rescindir o contrato, quen tomou a decisión de aumentar a contía que percibía mensualmente, quen se vai a facer cargo das consecuencias económicas que derivan das irregularidades cometidas con este contrato de servizos, alguén vai a asumir responsabilidades. Bueno, eu en concreto, si é verdad que había unha asesoría externa de comunicación contratada cando cheguei aquí. A verdade é que, bueno, a persoa que o levaba foi unha persoa da miña total confianza no seu momento, no tempo que estivo aquí, pero, bueno, eu falei con ela por responsabilidade, precisamente polo tema dos contratos estos que se din irregulares ou incluso ilegais, non? Sabía que estaba nunha situación irregular, e o meu obxectivo foi precisamente intentar solucionar sempre este tipo de contratos. Falei con ela, advertínlle da situación irregular na que estaba e, bueno, nun momento determinado, pois tamén fun eu o que tomou a decisión de rescindir o seu contrato e, bueno, en canto á retribución tamén fun eu o que nun momento preciso pois me pareceu que o que estaba cobrando era un sueldo moi baixo, eran 1.500 euros brutos e pasei a subirlle 500 euros máis que me parecía que polo traballo que estaba realizando era o máis xusto. Pero como dicen, eu fun o que lle rescindiron o contrato, bueno, falando, por suposto, co goberno municipal, bueno, penso que eso é todo. Non hai, creo que non hai nada máis que contestar aquí. A ver, non, pois está todo. Evidentemente a responsabilidade tamén é miña. E nada máis, moitas grazas a todos e a todas. Damos por rematado o pleno de hoxe. Bueno, ruegos e preguntas ¿Qué? Claro, el pleno se acabó. Bueno, pero el pleno, vamos a ver, el pleno aquí se acabó. Vamos a ver, é que realmente o pleno rematou. Si queredes falar, a mí non me importa falar aquí, pero o pleno rematou.